É que un pouco injusto porque dixeron que o fixeron os maiores. A verdade é que un pouco estúpido. A ver, eu entendo que a festa non se celebre, pero al menos que deixen venir disfrazados. A mí as noticias que teño é que pasaron cousas nas navidades aquí, entón tomaron como medidas a suspender a festa de carnaval. Eu penso que van pagar sustos por pecadores, non me parece un castigo apropiado. Hoxe temos unha reunión ás 8:30 do AMPA e no multiusos para falar do tema, pero honestamente me parece moi radical a postura pola parte do centro. Entendo que o mismo non teñen medios para controlar cierto tipo de actitudes, que necesitan un maior apoio da Xunta ou algo así, pero os nenos non sei por que teñen que quedarse sin a festa de carnaval se só foron casos aislados, non foi o instituto.